O boletín oficial da provincia de Ose publicou o anuncio da aprobación inicial das dúas ordenanzas reguladoras da ocupación de vía pública no concello de Ribeira, co fin de construir rampas de accesibilidade en edificios privados ou locais de uso terciario, por un lado, en edificios privados de uso residencial en vivenda colectiva polo outro. Os interesados dispoñen dun prazo de 30 días para poder presentar ou alegar a uns documentos que gozaron do visto bod da corporación no pasado pleno de marzo. Conforme a nova normativa municipal, deberán cumprirse unha serie de condicións para autorizar a ocupación de vía pública. Así, no caso da construcción de ramplas en edificios de uso residencial, será imprescindible que no inmoble en cuestión viva ou traballe de xeito permanente unha persoa con mobilidade reducida, que este imposibilitada de subir escaleiras, algo que deberá ser acreditado segundo o certificado de minusvalía que outorga a Consellería de Traballo e Benestar. Ademais non poderá existir posibilidade de realizar a rampa no interior do edificio e debe ter unha anchura non superior a 1,20 m, extensibles nun 10% no caso de coaceso libre sobre a beira rúa permita o paso de un metro e m. Ademais non debe existir na vía pública servizos especiais, como arquetas e que poidan quedar tapados pola implantación da rampa. En cantos locais de uso terciario, os requisitos son que non pode realizarse a rampla no interior do edificio, que teña unha anchura non superior a 1,20 m e que non afeten a servizos esenciais como arquetas ou resistros.